Yo creo que lo mejor será comenzar. Así que, Bea, a ver si suenas. Hola, buenos Ah, días. muy bien. Pues comenzamos. Hay algunos accesos principales a Ribadeo que ofrecen peligro por estar en malas condiciones. ¿Cuándo se van a resolver? Eso, precisamente esta noticia creo que está nas redes sociales, porque últimamente, e para ben, pois moitas das cousas do que pasan nos concellos, pois incluso antes que figuren nos propios medios de comunicación, xa nas redes sociales, pois os veciños e os interesados, pois as poñen a rular, non? A rodar por aí, e moitas veces temos coñecemento delas precisamente previamente ao que outros corpos, como pode ser a Policía Local ou a Brigada de Obras, pois nos advirta. E concretamente isto vino pola mañá a primerísima hora de que na rotonda de acceso a Ribadeo, en Vilaselán, pois nun encontro de camiños municipales coa rotonda que pertenece ao Ministerio de Fomento, pois en os problemas de baches, que en esta mesma mañá xa cursamos a correspondente advertencia a carreteras, dado que entendemos que isto é correspondencia do Ministerio de Fomento, non? Confiamos que nos próximos días, nos próximos ou para a semana que ven, poida quedar resolto. O sea que eso en plazo breve tendrá solución. En todo caso, temos, si o que se refire esta pregunta que se facía é para para esa cuestión concreta. Logo podo decir que cuestións Bueno, a mí casi que me sonaba en plural, de en que hubiera, como si hubiera más entradas a Ribadeo, sí, cascadas. o que pasa que no, creo recordar que en esa zona de Vilaselán, o que sí que Ribadeo ten pendiente, y esperemos non motivo da inmediatez do que queda de mandato, pero sí, supoño que a corporación no mandato que ven terá que afrontar un acceso moi importante a Ribadeo, precisamente un acceso central desde a rotonda de Vilaselán hasta prácticamente a estación vella do Tren Mineiro, que era algo que se viña demorando porque Ribadeo non contaba co plan de urbanismo aprobado definitivamente. Ahora, e por fin, despois de moitos anos, levamos xa varias semanas con el aprobado definitivamente, e eso vai ser unha vía moi positiva pois para resolver unha serie de accesos como este acceso central que teña que ter Ribadeo e que a partir deste acceso se poida bifurcar os tráficos e os fluxos de tráfico por unha banda hacia o Xardín, hacia a rotonda do Xardín e por outra banda hacia a Avenida Rosalía de Castro. Pero, insisto, isto é unha inversión dun sistema xeral viario moi importante que requerirá de un diñeiro tamén público e privado importante e confiamos que se poida abordar no mandato que ven. O mandato que ven, precisamente, va a presentarse usted ao mandato que ven. Pois si unha pregunta Cuenta con usted o BNG. é unha pregunta, é a pregunta do millón, non? Da que moita Capciosa, pregunta capciosa. seguramente que sí. Supoño que, además, non sei que pasa que nestes últimos tempos que a política está moi enrarecida, Ya. vexo que a fin de contas estamos a final de xaneiro, non? Sí. Cada vez queda menos tempo, pero en moi poucos sitios todo o mundo revela as súas cartas, ou pon as cartas boca arriba, non? Vexo Claro. que hai algúns concellos que sí, que aparecen candidatos, pero na maioría están todos agachadiños, como Esperando a ver. esperando a ver que pasa, non? E eu non vou ser Excepción. unha excepción a eso, non? Eu Non, non nos va a decir nada. nin os meus compañeros nin eu pensamos en eso, aínda que reconozo que cada vez está máis cerca, pero a fin de contas está máis cerca, pero bueno, eso prácticamente as portas Pero bueno, do verano e quiere ahora decirse que con casi, bueno, que se presentaría. A poco que lo empujaran, aí iría usted otra vez de cabeza. no, non, o noso traballo, o noso pensamento, os nosos esforzos está para o compromiso que adquirimos no 2011. De aquí hasta maio de 2015 é a nosa responsabilidade e o noso traballo no que traballamos día a día de todos os días da semana intentando pois, mellorar Ribadeo e facer o mellor posible. Si hai outra volta ou non, eso xa se verá. E usted, como balance de 4 años, que piensa? ¿Cómo cree que lo hizo? Bueno, pois eu penso que temos Aprobado, feito raspado, non notable. me corresponde a min ¿No? autoevaluarme porque eso non, non
non queda ben e ademais tampouco sabería ser xusto. Ya. Igual como fixen eu, pode parecer que os meus compañeros e eu fixemos todo perfecto, supoño que sí. Nos equivocamos en moitas cousas, supoño que outras pois non fomos o incisivos que deberamos ser, pero como balance global eu creo que intentamos facer o mellor para que Ribadeo vaya medrando, e eu penso que unha evidencia que Ribadeo destaca para ben, desde o punto de vista turístico, desde o punto de vista de servicios, desde o punto de vista de actividades, desde o punto de vista de infraestructuras, é, ademais, nun momento complicadísimo a nivel económico, a nivel do resto de administracións, moitas veces que están, pero que non se lles ve, que non se lles ve a mão nin polo dereito nin polo revés, e con todo e a pesar de todo, en un momento máis complicado, pois fomos facendo moitas cousas moi importantes para Ribadeo, urbanismo, o planeamento, o plan de ordenación, unha residencia que estamos construindo actualmente, que é unha envidia da comarca, un pabellón polideportivo maravilloso que nin as cidades o teñen, unha serie de cousas e de servicios que fomos creando, e tamén unha cuestión importante que non se cuantifica economicamente, pero que é importante. Un diálogo na corporación inédito en moitos anos, e que moitos dos acordos, aínda que o meu goberno pois ten maioría absoluta, sempre quixemos contar, e moitos asuntos non foron aprobados solamente cos votos do goberno e co voto en contra da oposición, sino que moitas veces a oposición en casi todas as cuestións, ou sempre que la quixo, foi parte do goberno ou está sendo parte do goberno. Moi ben, continuamos, Bea. Corre peligro alguna vivienda de la parte alta al lado del ascensor panorámico? Que se hizo despois del derrumbe? Hai un derrumbe pois importante, aínda que según os técnicos consultados, tanto do Concello como de Costas, non é peligroso, e todo indica, aínda que naide adiviño, todo indica que non vai ir a máis, sí que se desprendeu unha capa exterior de terra, de algo de pedra, e quedou unha vivenda pois un pouco máis cerca do precipicio, pero bueno, con distancia suficiente. Nosotros o que fixemos a requerimento dos técnicos foi deixar eso sin tocar durante uns días por ver se iso iba máis ou non, e ao final pois mandamos retirar parte dos escombros, deses escombros de terra, de pedras. Fixémoslo desde o Concello de Ribadeo, dado que Costas, o Ministerio de Medio Ambiente, pois dixo que non tiña recursos suficientes, e acabamos facendo nosotros, pero entendemos que a casa está segura e que non, en principio non hai por que temer, aínda que insisto, nin os técnicos son adiviños, nin o alcalde por boca deles tampouco. Unha situación que me recuerda a mí hasta cierto punto, ¿no? Lo que pasara en Castropol con la Mirandilla. Sí, efectivamente. ¿Eh? O que pasa que teño que decir que afortunadamente esto ten unha envergadura moitísimo menor. Menor, ¿no? Sí, sí, sí. Bueno, menor. No hai riesgo de vivienda. No, no. No hai. Y continuamos. ¿En qué se parece Ribadeo a Madrid? Respuesta. ¿Cómo a Madrid? ¿Dice así? Dice así, Jesús. Ah, está muy bien. Y trae respuesta y todo. Ah, bueno. En los árboles que se caen en los parques a causa del viento. No se entiende cómo no se vigila esa situación, sobre todo en el caso de Ribadeo, que son 4 árboles de nada. Bueno, a pregunta ten pocas respostas, é unha nada máis, non? Nada máis, no, hai que vigilar que os árboles. Supoño, que supoño que vai con certa crítica. Os árboles do parque, unha parte deles, pois son bastante bellos. En os últimos anos, desde o Concello, desde a área de Medio Ambiente, fomos talando algúns deles. Hai que decir que moitas veces cando se tala un árbol, sobre todo no ámbito, no centro de Ribadeo, hai que ter moito cuidado, porque logo poden vir as críticas de por que se talan, non? Yeah. En este caso, foronse talando porque estaban medio mortos ou porque estaban enfermos e porque ofrecían peligro. É certo que hai uns días, pois houve, non podemos dicir que houve un ciclón, pero houve moito vento, e, bueno, pois un árbol pois que non está en boas condicións, non demasiado grande, pois rompeu unha parte del. Desde o Concello, inmediatamente en ese caso, porque isto debeu ser de madrugada, e ás 8 da mañá, pois a Brigada de Medio Ambiente foi a restaurar a normalidade, que, como decía ao principio, ahora a través das redes sociais, para ben, non? Moitas veces se evalúa continuamente o labor que facemos, claro, os representantes dos veciños.
E quero recordar que igual pode ser algunha xente que pues, igual non lle caemos ben, e é todo asumible, non? Porque se tardamos moito nos critican, en ese caso tamén algúns nos criticaron porque fomos demasiado rápido, como se quixéramos ocultar algo. Entonces non sei exactamente en que momento debemos actuar, se tardamos moito mal e se o facemos ipso facto mal tamén. En todo caso, fixemos o que debíamos, que enviar a Brigada Municipal de Medio Ambiente, que resolve o problema enseguida. Pero esos asuntos non se poden resolver, vamos, non se poden vigilar, digamos, cada cierto tempo que haya un pouco de aire e tal, a ver como va la cosa. O sea, con unha cierta asiduidade, non esperar a que caiga el árbol. Claro, claro, evidentemente, si somos conscientes de que algo está para caer, claro. Sería responsabilidad nosa, pero de todos os árboles que hai en Ribadeo, levar, pensar cal deles vai a caer cando en apariencia se ven normales, pois pues, é francamente difícil. Bueno, pues eso, eso, en fin. En fin, bien, pues si es así, es así. Pero quero decir que os árboles deberían de vigilarse, porque aí está jugándose con la piel del personal. Estou seguro, e ademais, sistemáticamente, básicamente cada 2 anos, faise unha poda importante, sobre todo destes árboles que datan de épocas pretéritas, estes plataneiros famosos, sí, que hai en moitos concellos, claro, que non son árboles adecuados, non teñen unha... non é unha madeira dura, medran moitísimo, medran demasiado, últimamente os árboles que se poñen nas aceras son árboles de crecemento moito máis lento e que non teñen este tipo de problemáticas. Sí que estes árboles que teñen anos, pois están, moitas veces están adoecendo desta problemática, pero desde o Servicio de Medio Ambiente intentamos que ningún se nos estropee ou nos cause daños a terceiros, que é o que por nada do mundo queremos. Bien, vamos a recordar que estamos conversando con el alcalde de Ribadeo, con Fernando Suárez Barcia, que se está sometiendo a las observaciones, preguntas, etcétera, que ha enviado la audiencia. Continuamos. El alcalde de Ribadeo es un hombre de clara vocación mediática que aprovecha cualquier momento para que vean su imagen. El que crea que así se ganan unas elecciones se equivoca, porque en muchos casos, en vez de ayudar, perjudican. Bueno. Pero eso é unha opinión de alguén, non? Que hombre, claro, exactamente. Claro. Menos, vamos, al cambio, menos fotos e máis garbanzos. Menos samba e máis traballar, non? Que decía outro. Bueno, eu non é que cultive a miña imaxe, ni moito menos. É dicir, eu atendo a todos os medios de comunicación cando mo requiren. Ribadeo non é un concello pequeniño, tampouco non vamos a decir que seña unha cidade que dea para moitas noticias todos os días, pero tampouco é un concello pequeniño. Xenéranse noticias, os medios de comunicación acuden a Ribadeo e logo a veces, pois, por circunstancias ou por desgracia ou por fortuna, pois, eu que sei, pois un día aparece Nicolás e logo se monta a María Morena en todo o estado e pois intentamos que nunca deixar quedar mal a Ribadeo. A miña cuestión personal, eu son alcalde durante un tempo pasaxeiro na miña vida, non con isto nin estou opositando a máis nin a menos, non teño por que cultivar a miña imaxe en absoluto. Eu sempre que teño que intervir públicamente, pois intento ser o alcalde de todos e intento pois que Ribadeo quede en bon lugar, desde logo. Logo despois, claro, lóxicamente, pois como todo no mundo, pois haberá xente que lle parece ben e haberá xente que non lle parece ben, pero a intención para nada é facer autopropaganda, sino falar ben de Ribadeo. E el pequeño Nicolás non le deixó teléfono, por lo menos. No, tampouco yo pedín. Nada, ¿no? Un saludo de cortesía de pocos minutos, pero bueno, os pocos minutos que deu ese pequeno encontro en Ribadeo deu para moitos minutos en moitos medios de comunicación de ámbito comarcal, de ámbito estatal e eu creo que de ámbito internacional incluso, non? Pero bueno, sempre intentando deixando a Ribadeo en bon lugar, que penso que foi como... Pero usted, ¿por qué se acercó allí al restaurante? ¿Porque lo llamó el pequeño Nicolás? A min directamente non, chamaron supostamente alguén no nome da Casa Real a policía local para que deran escolta a un vehículo pois que iba a vir alguén da Casa Real e foi a partir de aí que cosas hai na vida. Seguimos, Bea. Ribadeo cuenta con unha serie de espacios públicos peligrosos por falta de la protección necesaria. Algunos de ellos llevan mucho tiempo así.
Ben, o que pasa que é complicado averiguar. Habería que insistir ou habería que decir cales son, non? Porque yeah, peligrosos pode ser tamén unha acera se non ten cuidado, nah, que pode doblar un pé, non é culpa de que aceres teña mal, non? Supoño que haberá sitios, habería que decilos. Sempre que se nos informa de algo, intentamos, se está nas nosas maus ou se é da nosa competencia, intentamos resolvelo. Podo decir unha cuestión concreta, non? Que además vai estar de actualidade estes días e que podo anticipar agora mesmo, non? Hai un parque en Ribadeo, o Parque de San Francisco, que ten unha parte de parque infantil que está bello, está deteriorado, e que é unha demanda de moitísima xente, de moitísimos nenos e nenas, e lógicamente dos seus pais, non? E nesto, pois, estamos en estes días licitando unha mellora, unha obra de mellora integral dese parque, para que un novo parque veña a sustituir ese vello, con máis xogos, con máis espacio adaptado á normativa, que en este anterior, que ten bastante tempo, pois en algúns aspectos non estaba todo o adaptado que deber estar, e intentamos pois facer un parque moito máis aberto, moito máis grande e moito máis humano, pois para disfrute dos máis pequenos e das máis pequenas do concello. Eso é a lo que supone usted que se refiere ao comentario, ¿no? Quero supoñer, ainda que algunha outra zona, se non dice, unha outra zona sin vallas ou sin parapetos ou si que se pudiera caer. Pois desconozco actualmente. Si pode haber algunha. Bueno. Supoño que non. Pois vamos entonces a continuar. Non sei por que se me ocurrió a mí ahora. Non lo sé, por que se me ocurrió a mí el porque debí de leerlo en algún lado que de referente a Ribadeo, que problemas hai nel fútbol, nel campo fútbol. Bueno, pois, a ver, hai un certo debate amplificado por algún medio de comunicación que para ni nosotros desde o Concello quixemos crear, ni queremos seguir alimentando. Pero, evidentemente, como está o debate encima da mesa, non temos ningún problema en dar a nosa opinión. O Estadio de Fútbol de Ribadeo, pois, leva moitos anos con unha serie de taras e de problemas que consistirían en que habería que levantar o campo enteiro, dado que ten problemas de demasiada compactación, a auga non escurre ben, inúndase, e ten problemas dese estilo, ou mellor dito, dese calado, falando en términos de auga, non? Pero o que ocorre é que, claro, isto non se resolve con 10.000 euros ou con 30.000 euros ou con 50.000 euros para facer unha operación integral. Falo con coñecemento de causa de ter o proxecto feito e contrastado. Aproximadamente necesitanse uns 350.000 euros para facelo de herba natural, sí, con os seus drenaxes, con os seus riegos, con todo o seu ámbito perimetral para que evacúen as augas, etcétera, etcétera, ou en torno a medio millón de euros se o faz de herba sintética. Sí. Entonces, claro, o problema é que, bueno, pois pode haber moita xente que diga, bueno, pois está moi ben, porque ademais o Ribadeo está subido de categoría e nosotros alegrámonos moito, e aparte de alegrarnos, pois estamos apoiando como nunca desde o punto de vista económico do Ribadeo, a pesar da economía municipal, que non é a mellor posible, aínda que notablemente mellor, a pesar no momento que vivimos, que os últimos 4, 5, 6 anos, pero axudamos hasta onde podemos. No campo de fútbol, levamos, nos anos que levo eu de alcalde, xunto cos meus compañeros, investido máis de 200.000 euros en melloras de vestuarios, de unha serie de infraestructuras dentro do campo, para facer un campo digno. Pero esa gran obra resístese. En todo este mandato, sempre que tuvemos que escoller, que se xenerou un debate, que insisto, e eu non quero cuestionar a naide, pero bueno, un certo debate sobre que a Diputación debería pois poñer diñeiro aí no campo de fútbol, e eu, claro, pois pareceme fenomenal que poña a Diputación e a Xunta, que non se lleve nin o anverso nin o reverso da MAU en todo este mandato municipal en Ribadeo. Moito cacarear, pero despois nin siquiera. Supoño que agora, como queda pouco tempo para as eleccións, empezaremos a ver desfile
de conselleiros ou de cargos, pero será para anunciar, non será, o sea, será para predicar, non será para dar trigo, porque o trigo xa tiña que estar dado ou xa tiña que estar nacendo a semente, non agora decir que se vai a sementar, sobre todo se un determinado candidato gana as eleccións, etc. Pero o que iba, sempre que tuvemos oportunidade coa Diputación, pedímoslle que nos axudara da maneira que considerábamos mellor e dentro das infraestructuras que necesitaba Ribadeo de maneira mayoritaria, ou polo menos así o consideramos desde o Goberno Municipal, pero entendo que de maneira mayoritaria, era que nos apoyara na creación dunha residencia da terceira idade, dado que a Xunta, hasta ahora, dos exiguos e dos pírricos 500.000 euros que se comprometeu en poñer nunha obra de 2,5 millóns, non puxo nada actualmente, e polo tanto lle pedimos a Diputación poñer todos os ovos na mesma cesta, que todo canto nos puidera dar en Ribadeo fora para a residencia. E nos deu 1.828.000 euros conveniados, unha parte deles xa certificados, e a obra que sigue funcionando, que se está construindo sin ningún problema, que se fará neste ano 2015, e esperemos que a principios do 16 esteña rematada a obra do continente, a falta de logo meterlle o contido tamén na primeira parte do 2016. E, polo tanto, a Diputación non lle podemos pedir máis. Entón, a partir de aí, se xenerou un debate que si isto tamén era importante, etc., etc. E nos parece importante tamén, pero claro, no momento en que estamos, pois é complicado que o Concello poida xestionar tantísimo diñeiro e nada máis, non? Con isto, pois, apoyamos o Ribadeo FC, apoyamos que esteña en terceira división, pero apoyamos que haxa canteira e ao mesmo tempo, moitas veces, en ben, non, nunca reprochamos en mal, reprochamos en ben, que nos parece que o Ribadeo FC se debe xuntar coa SD, coa Sociedade Deportiva Ribadeo, porque non ten sentido que agora unha organización ou unha asociación deportiva como o Ribadeo FC non teña canteira. Entonces sería boa cousa que en Ribadeo non ten sentido a día de hoxe que haxe dúas entidades deportivas do fútbol diferenciadas. Moitas veces se dan problemas de comunicación por non ter a mesma unidade de dirección, e moitas veces as administracións, e eles saben, ¿no? Non podemos axudar máis porque moitas veces non hai modelo de creación de deporte base por detrás, que o que lles decimos, debedes facer un todo. Entonces, a veces hai incomprensións, pero bueno, eu creo que todo se leva polo bon camiño, e insisto, desde o Concello para nada queremos polemizar con nada disto. Lógicamente, cando entremos debates, tampouco escapamos a eles. Bueno, en toda esta respuesta que ha dado usted al tema del fútbol, entre otras cosas, yo no entiendo nada, ya lo aclaro de entrada, pero no he escuchado en ningún momento la palabra Federación Española o Federación Galega de Fútbol. ¿Estos organismos para qué están? ¿No podrían poner dinero en este caso? Aquí, penso que non, tampouco, si son sincero, non controlo demasiado de fútbol, pero entendo que non. Aquí o diñeiro pon ou a Xunta de Galicia, que tenga competencia en deporte, ou pode poñelo a Diputación de Lugo, ou pode poñelo o Concello de Ribadeo. O Concello de Ribadeo, de entrada, xa digo que non. Eu, polo menos, mentras nosotros esteñamos e gobernemos, non vamos a destinar nin 350.000, nin 500.000 euros a un campo de fútbol. Xa digo que non. O Concello de Ribadeo pode acordar coa Xunta e coa Diputación poñer unha parte, pero esas cifras escandalosas, desde logo que non. Poidanlle parecer ben os seguidores do Ribadeo FC ou poidanlle parecer mal. Nos parecería unha situación descabellada cando teríamos moitísimas máis cousas donde invertir os escasos recursos económicos. Pero non quita de que a Xunta de Galicia, que en materia deportiva, máis que vir algunha vez a Ribadeo a dar algunhas medallas, o sea, en eso sí que non lle importan, porque o custo do ferro da medalla debe ser barato, e eso non ten ningún problema, pero polo demais non lle vimos en 4 anos absolutamente ningún compromiso con Ribadeo. Con todo fomos salindo adiante. Por cierto, que recibimos una nota que nos indica que va a haber un pleno en la próxima semana, Fernando. Sí, un pleno ordinario este próximo martes.
e eu penso que o asunto máis destacado é que levamos unha operación de modificación de crédito, dado que, como aprobamos xa o presuposto do 2015, xa no ano pasado, e ora está definitivamente aprobado, hai novas instruccións do Ministerio de Economía e Facenda para os concellos, onde nos eximen de pagar esta anualidade os intereses da deuda anterior, e, polo tanto, vamos utilizar ese diñeiro para actuacións que nos parecen certamente urxentes, que moitas delas están relacionadas con peticións que os propios grupos da corporación nos teñen feito nos últimos tempos e algunhas outras de carácter, penso que especial, que debemos de facer urxentemente, como é, por exemplo, o caso da redacción, de licitar a redacción do Plan Especial das Catedrais. Este documento técnico estaba previsto que cando se aprobara o Plan de Urbanismo de Ribadeo, pois no entorno das catedrais e en superficie moito máis amplia da que está traballando a Xunta de Galicia nestes últimos tempos, que se propoña unha ordenación na que debe ter que decir tamén o Ministerio, a Diputación, a Xunta de Galicia, que se propoña unha ordenación racional de todo ese fluxo de xente e que siga sendo un lugar atractivo e un potencial turístico e económico de primeira magnitude que non se chegue a estropear. Polo tanto, parte deste diñeiro, creo que son uns 20 algo mil euros, están destinados a licitar, e vamos a facer unha licitación aberta para que pois os millores gabinetes de arquitectura de todo o Estado pois poidan participar aquí en este concurso para a redacción deste plan especial. E tamén hai unha serie de outras infraestructuras como, bueno, pois aglomerar algún vial paralelo, concretamente o que vai desde a carretera da Diputación a outro municipal que pasa paralelo a vía do tren, a vía do tren de Feve, que é o camiño de salida natural de moitísimos camións de madeira das parroquias do interior, dado que como Ministerio de Fomento aínda a día de hoxe non fixo ese tan prometido acceso a terceira, ese acceso central á circunvalación, pois moito dese tráfico pesado ten que salir por unha vía que está moi deteriorada. E queremos darlle unha capa de aglomerado asfáltico, así como tamén facer outra serie de obras importantes, aproveitando que, desgraciadamente, as chuvias destes últimos tempos pois estropearon moitos dos viarios municipales. Queremos reforzar económicamente a partida para obras e para facer esas reposicións. Moi ben, pois son asuntos que se van a tratar en el próximo pleno que se va a celebrar la semana que viene en Ribadeo. Vea, hay más cuestiones. Hay alguna más, sí. Continuamos. Parece mentira, tanto cuento con la playa de las Catedrais y que no haya un minuto para cerrar con simples vallas esta zona de peligro. Pero no sé exactamente qué zona de peligro. ¿Qué zona de peligro? Eso es lo que han mandado. Claro, é que eu non son consciente de que exista ninguna zona de peligro a non ser o propio acantilado, o propio cantil, pero aí xa realmente non se pode hacer nada, ¿no? Poñer nada. De feito, bueno, incluso os acantilados pues teñen as paredes naturales que non se poden tocar, ademais das delimitacións dos paisanos de decenios atrás, de cando se elaboraban esas terras e esos prados. Bueno, pues decirle al oyente que nos faltan, en teoría, algún dato para redondear más esta situación y la respuesta, ¿no? Así que, como dice el alcalde, si se trata de como peligro la situación de la propia playa de las Catedrais o algún acantilado, pues dice el alcalde, ¿no?, que no se puede tocar, ¿no? O que a playa das Catedrais e o seu entorno, máis que a playa en sí non ten ningún problema. No, o problema ten o entorno e sobre todo a intensidade de uso, sí, e de disfrute por parte de moita xente. Nosotros non queremos impedir que ninguna persona de aquí ou de fora de aquí deixe de vir a Ribadeo, deixe de vir a esta comarca, sí, porque se poñan trabas, pero sí que se debe regular. E pues, hai moitas ideas como precisamente facer un camiño peatonal, pero distanciado un pouco da costa, con alguna entrada desde o punto de vista panorámico, fotográfico, en algún punto concreto, pero iso precisamente
son as cousas que levamos anos pedindo e clamando no deserto, sí que últimamente pola forza dos feitos a propia Xunta pois se ve na disposición de que algo ten que facer, aínda que, bueno, fixo unhas promesas un tanto vagas de decir que vai invertir un millón e pico de euros en 10 anos, que como si eu digo que, bueno, que non sei, que en 20 anos pois en Ribadeo vai ter 20.000 habitantes. Ya. Tamén podo decir que hai 5 millóns consignados para facer a senda verde de Ribadeo a Ponte Nova polo tren mineiro e non se fixo. E tamén o Estado ten consignado 2 millóns de euros para recuperar as 3 hectáreas de Rinlo e da Devesa desde hai 5 anos e tampouco se fixeron. O seña que porque a Xunta veña a dicir agora que vai facer un millón e medio en 10 anos, cando trascenden varias legislaturas, eso é un brindis ao sol, pero bueno, que ese viño vai estar un pouco, vai ter flor dentro dun tempo. Moi ben. Más. ¿Qué política de conservación lleva el ayuntamiento para recuperar elementos que nos recordarían nuestro anterior modo de vida? ¿Política de conservación? ¿Que nos recordarían? Exactamente. A ver, vuelve otra vez, a ver si cojo yo la onda. ¿Qué política de conservación lleva el ayuntamiento para recuperar elementos que nos recordarían nuestro anterior modo de vida? Ah, ya, bueno, entiendo. A ver, eu creo que somos moi susceptibles, o sea, somos moi puntillosos con todo eso, é dicir, todas esas cuestións que teñen que ir a patrimonio no casco vello de Ribadeo, dado que un conxunto, un ben de interés cultural, está declarado ben de interés cultural, todo o que se fai ten que ter unha tutela previa por parte de patrimonio da Xunta de Galicia. Todas esas cuestións arqueolóxicas de Ribadeo, que non son poucas, ademais, precisamente con este novo plan xeral de ordenación municipal están protexidas e tuteladas todas elas. E curiosamente, e tamén agradezo esta pregunta, hai cuestión de horas, porque foi ayer mismo, nun emplazamento que por cuestión de seguridade arqueolóxica non vou revelar, pois estivemos arqueólogos dunha asociación que se chama Mariña Patrimonio da Xunta de Galicia do Concello de Ribadeo, técnicos neste caso, non arqueólogos, porque o Concello non ten arqueólogos, pois para valorar a excavación ou a tutela ou a protección de un forno castrexo, da época castrexa, e estamos traballando e somos moi cuidadosos con todo este patrimonio, porque un pobo que esquence o seu pasado non ten futuro, e nosotros queremos que Ribadeo teña futuro, polo tanto non quere olvidar o pasado. E a política del Ayuntamiento, Fernando, en este asunto, entonces, tamén se extiende, supongo, a lo que pueda ser conservar fuentes, pequeños caminos, etcétera, lavaderos, como el caso de Navia, cosas de este tipo. Sí, de feito, nestes últimos anos estuvemos facendo unha política de rehabilitación de espacios públicos, de lavadores, efectivamente, de fontes, de lavadores públicos, que aínda que non señan utilizados a día de hoxe realmente como uso ordinario dos propios veciños, sí que como patrimonio colectivo, sí que é unha riqueza, e aí estamos traballando, recuperando moitas delas nestes últimos anos, as puxemos en valor, porque moitas delas estaban cheas de silvas, de toxos totalmente ocultas, estuvemos recuperando moitas delas, evidentemente, seguramente que non son todas as que están no Concello de Ribadeo, seguramente hai algunha máis, pero precisamente o mundo non acaba mañá, temos que ir un día a día. Moi ben, Fernando Suárez Barcia, pois llegamos al final, porque estamos acercándonos a la una de la tarde e hasta aquí llegó nuestro tiempo. Ha sido muy agradable mantener esta conversación y, bueno, hay que decir en honor a la verdad que las personas que nos han escrito pues lo han hecho con toda la corrección del mundo. Supongo que el alcalde no se queje tampoco. No, en absoluto. Bueno. Muchas veces, como nosotros no somos perfectos y no podemos estar en todo, muchas veces pues agradecemos las queixas de este tipo, constructivas o no tan constructivas, pero que nos llevan a pensar de que podemos hacer las cosas cada día mejor. Muy bien. Pues el lenguaje ha sido correcto por parte de todos, así que bien que lo agradecemos desde aquí también, desde Ser Occidente. Las gracias reiteramos a Fernando Suárez Barcia, al alcalde de Ribadeo,
porque nos haya puesto al tanto, que nos han puesto al tanto los vecinos y nos ha puesto al tanto el alcalde con sus respuestas. Así que, Fernando, un millón de gracias por haberse acercado aquí. Muchas gracias a vosotros, Jesús.